A Concellería de Medio Ambiente queremos facer un chamamento aos veciños debido a un fenómeno meteorolóxico adverso publicado por a Consellería de Presidencia, en concreto 112 de emerxencias, que dará comenzo hoxe á tarde sobre cuantiosas chuvias e ventos fortes. Desde a Concellería, xunto co Goberno municipal, procedemos ao peche do parque municipal debido o risco que pode haber para persoas e para bens. Entonces, queremos facer un chamamento á veciñanza de que teñan o maior cuidado posible, de que o parque permanecerá pechado, que o acceso ao parque será baixo a responsabilidade de cada un. Contamos coa colaboración da Policía Local que hoxe a mañá, máis a Brigada de Obras, proceden ao peche do mesmo.